A localidade polaca de Torun acolle estes días a cita atlética máis importante da tempada invernal, os Campeonatos de Europa de pista cuberta. A cita será antesala do que serán os Xogos Olímpicos a finais do mes de xullo e principios de agosto deste mesmo ano. En ela toma parte unha das atletas galegas máis importantes do momento, como é a ribeirense Ana Peleteiro. Nestes campeonatos terá difícil papeleta de defender o seu título continental na modalidade de triplo salto, logrado en Glasgow en 2019. A saltadora ribeirense terá que estar nos seus máximos niveis, xa que fronte a ela terá dúas importantes saltadoras, a grega Paparistou, cunha marca este ano de 14,60 metros, e a bielorrusa Svartsova, con 14,39. A competición arrancará para ela mañá sábado, ás 12, coa fase de clasificación. A final está previsto para o domingo a partir das 5:20 da tarde.